Despois de facer un plan renove para as fiestras, facer un plan renove para os ascensores, agora iniciamos o primeiro plan renove de instalacións eléctricas. Se trata de axudar e de incentivar as modificacións das instalacións eléctricas en máis de 400 edificios na comunidade autónoma. As reformas van a mellorar a seguridade, van a reducir o consumo enerxético dos fogares e nos vamos a centrar en edificios de 20 ou máis anos de antigüedade. Hoxe acabamos de ter o balance definitivo dos datos da pesca do marisqueo na comunidade autónoma. Galicia bateu no ano 2016 o récord histórico de facturación das vendas de peixe e marisco dende que hai rexistro. Nos últimos 4 anos o volumen de descargas medrou o 15%, pero o valor de facturación medrou un 19%. O ano 2016 e pois o ano récord de valor nas vendas de peixe e marisco na Comunidade Autónoma de Galicia, chegando ao redor dunha cifra de negocio de 500 millóns de euros. E por último, facemos un balance e unha proposta a todo ano 20, balance do ano 15-16, e proposta do ano 17-20 da Axenda de Competitividade de Galicia Industria 4.0. Transcurridos 2 anos, xa temos os primeiros datos. O objetivo central é que no ano 2020 o emprego na industria galega se incremente en 50.000 postos de traballo. Entre o ano 2015 e o ano 2016 se incrementou xa en 11.500 postos de traballo o volumen de emprego na industria na comunidade autónoma. Esta estrategia de Industria 4.0 mobilizamos algo máis de 200 millóns de euros, dos cuales 143, un 20% máis do previsto, son fondos públicos. Se impulsaron a modernización de 4.200 empresas e vamos a facer este balance 2015-2016, pero tamén vamos a plantexar o ano 2017-2020, onde xa anunciamos que vamos a investir unos 175 millóns de euros, isto é un 22% máis do que investimos no ano 2015 e no ano 2016, onde acadamos un incremento de emprego na industria de 11.500 novos traballadores. Estamos cumprindo así as previsións da Industria 4.0 desde o punto de vista industrial, desde o punto de vista de investimento e desde o punto de vista de emprego.